Segundo a Mancomunidade do Salnés, xa son máis de 10.000 peregrinos os que cada ano percorren as dúas rutas da comarca. Tanto a variante espiritual como a ruta do Pai Sarmiento non deixan de crecer en visitantes. Para continuar coa promoción dos camiños, a Mancomunidade presenta o libro Ruta del Padre Sarmiento a Santiago, rodeando o Salnés. Levamos moito tempo traballando en este libro, un libro que xa estaba iniciado pero se había feito partido e acababa, me parece que era no Grove, e polo tanto decidimos facer un único libro que contemplara toda a ruta desde Pontevedra ata Santiago. A diseñadora da obra, Ana Cancela, sinala os puntos importantes do libro: coñecer o Salnés e valorar un personaxe moi importante para a comarca. Porque con la ruta del Padre Sarmiento se aparece como una variante histórica del Camino de Santiago, del Camino portugués, o sea, es una variante histórica. Y por otro nos da a conocer la costa del Salnés, la riqueza paisajística y toda la importancia del patrimonio. Pero para mí también es muy importante esta ruta porque damos a conocer la figura, damos a conocer y damos la visibilización de un personaje muy importante y que ha sido a veces un poco como borrado de la historia, que es el padre Sarmiento. Que O libro está baseado na ruta que o pai Sarmiento fixo en 1745. Facendo honra ao seu camiño, a obra está deseñada como un diario de viaxe o que marca as súas características. Entonces, siguiendo esta línea de libro de viaje, pues decidimos un poco que las hojas fuesen así como amarillentas, con un tono así, una cosa así un poco tosca. Los textos son cortos, sencillos, pero muy explicativos. Polo de agora, os únicos exemplares en formato físico teñen carácter institucional, pero está dispoñible de forma gratuita para todos os públicos na web da Mancomunidade.